O chico volveu a abrir a botella e díxolle, vale, mira, non te asustes, non grites. E díxolle, dame os cartos do caixón. E ela, como? Non che vou a dar nada. E o home asustouse e apretou a botella e rocioulle a cara, o peito e, bueno, o brazo e as mans. E botoulle a man ao caixón, ela agarrouno, non lle deixou abrir, e ela a frase que decía era, por encima mi cadáver. Costoulle moitísimo dormir, volver a traballar e verse ali na caixa, sabes, impresiona. Estas palabras poñen a pel de pita. A quen acaban de escoitar é a Mila, a nai de Laia, unha rapaza que sufriu un atraco violento no que lle tiraron, fíxense, ao garrás. Laia traballa nun supermercado e ali un home intentou levar o que había na caixa registradora nese supermercado de Vila García de Arousa. Laia opúxose. E que fixo ese home? Que fixo ese atracador? Botarlle ácido por riba, afectoulle a cara, o pescozo, os brazos, a man. Laia ten secuelas físicas, pero evidentemente tamén ten secuelas psicolóxicas. Aínda así, Laia é unha auténtica campiona, colleu folgos e foi quen de falar para nós, para Hora Galega, para contarnos pois eses intres tan difíciles. Lesións en beizo, pescozo, escote, brazo. Laia, as consecuencias dun roubo que sufriches hai unhas semanas. Sí. 28 de decembro, día dos feitos, ti estabas na túa caixa cando un aparente cliente xa chega. Eu estaba tranquilamente na tenda, estaba sola nese momento, pois chegou un individuo que me preguntou polo bicarbonato. Logo díxome que se confundira, preguntoume polo amoníaco. Eu dixenlle onde estaba e dixenlle que non tiñamos exactamente amoníaco, que tiñamos auga forte. Pois colleuno tal e eu fun outra vez á caixa. Neste tramo de tempo el había ido á zona de pescadería e había collido dúas follas de bacallau, metelas debaixo da cazadora. E díxome que estuvera tranquila, que non gritar, pero que eu abría o caixón cos cartos ou me botaba por enriba o produto. O meu instinto, si, empurroume a poñer a man no caixón e a non vas coller nada daqui. Como se me roubaran o bolso, eu non lle deixaba coller nada. Ao ver que eu estaba gritando moito e tal, pois apretou a botella contra min e pois caeume todo pola cara, polo escote, polos brazos, pois moito picor, iso, os gases non me deixaban respirar ben. Entonces, claro, asusteime moito máis, entre que estaba chorando, respirando moi forte, costábame moito coller aire, inspiraba os gases. Volveume a disparar, tamén fixo amago de coller o caixón, eu pois non lle deixei tampouco. E ao final, pois, acabou marchando, pero antes de marchar, colleu dúas botellas de ron. A persoa marcha, a persoa logo é detida, era un vello coñecido da policía tamén aquí, claro, pero ti non o sabías, ti non o coñecías de nada. Non de absolutamente nada, de feito, eu se o vexo pola calle, pois reconozo, pero solo por isto, non por outra cousa. Costame moito aínda dormir, salir á calle, dame un pouco máis de medo, cando pois un pouco máis de noite, síntome ao mellor un pouco máis, non sei, valente ou non sei, pero non creo que notara moito cambio. Si, dicíamos miña nai, meu pai, que eu daba os cartos e que marchara. Eu, como se me roubaran a min, eu non colleron nada, colleu o que pudo, vaya, pero do demais non. Cando estou na caixa sí que me dá un pouco máis de presión, de ansiedade no peito, de estar no mesmo sitio, ver a caixa que quedou como moi corroída polo líquido, pois costa un pouco máis, teño que facerme a iso.